Somos o vento que pasa, somos os restos das torres, somos a cinza do incendio que queimou nomes e amores. Somos trabada profunda que deixa marcados os dentes, somos os berros de estrume que danan o corpo e a mente. Temos un deserto no peito que ás veces muda en xardín. Temos unha guerra na mente que nunca chega ao seu fin.